Bueno, pois para min sempre foi unha pasión escondida, evidentemente, porque non tiña medo tamén un pouquiño a ese rexeite que todo o mundo ten, ese no, esa negativa de no, que ahora mismo nas editoriais, quizá por esa falta de romanticismo que antes, pois calquer texto que valía, pois tiraban para el pa diante, sin asegurar tanto económico, pero agora non, agora é máis o económico que ese romanticismo do que falo, e bueno, pois me levou moito tempo, eu só, dar ese paso. Antes fixe traballos colectivos, desde hai pois, igual 30, 40 anos de que ando no mundo asociativo, pois, bueno, teño moitas publicacións, pero nunca soas, senón con outros compañeiros e compañeiras. Cando me iniciei? Pois casi desde neno. É unha pasión que tiña aí dentro, moi acubillada, e, bueno, ao final, pois, tuvo, grazas a Deus, pois, un rexurdir. Tarde, nunca é tarde. Estamos contentos con isto de que fora ahora, tirar pa diante, evidentemente. Bueno, en galego, en primeiro porque a nosa identidade, parte da nosa identidade, pois está na fala. E a min o galego, pois é o que me enseñaron, o que mamei, é o que quero. E quero que tamén divulgalo e axudar, dentro do que se pode, pois a que realmente pois, colla cada vez máis forza. Sabemos que para calquera escritora ou escritor ten a súa dificultade, porque o tanto por cento de lectores en galego é moi reducido, moito menos que ese 35% de castelán. O galego non chega nin ao 11, 12, anda por aí. Pero iso a min, sinceramente, a estas alturas da miña vida non me importa. O galego para min é vida, e, bueno, é a nosa identidade, con iso creo que está todo reducido, non? A sí, e despois sí, e máis tarde sí, sempre sí. Bueno, para min o rural ten un significado importantísimo, porque tamén vai dentro da miña sangue. Eu nací no rural, criei-me no rural, traballo por o rural, porque evidentemente tamén sabemos que temos que ser nós. Eu sempre digo que os galegos somos moi pouco fachendosos, pero deberíamos ser, e sobre todo fachendosos polo noso. Entonces o rural vive en min diariamente, viveu toda a vida, e vou acabar os meus días ali no rural. Entonces ali hai moito que contar, moita, cada vez que levantas unha pedra hai unha historia para contar, e non falemos xa do pobo en sí, da xente. Dios mío querido, eso é cada persoa coa que falas sempre che dá unha connotación nova para seguir apostando polo rural. Sí, a miña fonte de inspiración evidentemente ven do rural, pero tamén do pobo en sí, de toda a xente que a mí me enseñou. Moitos deles van alá. Eu sempre digo que tive a sorte de criarme e vivir hasta os 26 anos na cantina de meus pais. E ali aprendín o bon e o malo. Despois, bueno, tiña que aprender tamén, paralelamente, a filtralo e sacar pois, as mellores conclusións. Pero eu creo que agora mesmo, se teño algo de contador de historias, é porque todos os que me rodearon pois me enseñaban a ser un contador de historias, escoitándose a eles. Agora tocan a min, ben, verbalmente, pola literatura oral tan rica no noso país, ou senón escribindo, que é como mellor tamén me atopo moitas veces nese mundo imaginario, que ás veces pois, síntome realmente moi a gusto. O galego na literatura ten unha vida propia, moi rica. Moi rica como é todo, todas as enormes vertebracións que ten a nosa lingua. Pero tamén, volvendo a ese romanticismo, moitas desas historias fermosísimas quedan nos caixós. E deberíamos apostar un pouquinho máis, sobre todo por estes escritoras e escritores noveles que están saindo, que teñen unha afouteza enorme para sair para diante, e, bueno, se levan un rexeite, dous ou tal, moitos deles se quedan aí parados, aunque despois volvan a salir para diante. Pero creo, sinceramente, que deberíamos apostar moito máis, e apostar, desde logo, desde as institucións tamén, claro, non solamente, porque hoxe un libro non se publica facilmente, e autopublicalo económicamente non pode calquera. E, bueno, a min dame moita mágoa, pois, sobre todo, estas persoas e xente moi válida, que está empezando e que lle dan para atrás, non? Pero hai futuro.